Pero a ver, lo de Pereiro. Pero no tape esa cara, levanta por arriba. Desde BNG impulsaremos un modelo de transporte que non sexa o actual modelo da Xunta, sino que faga unha ampliación a 13 concellos. Estamos falando de máis de 147.000 persoas que poderán vir á cidade e tamén as persoas da cidade ir aos concellos limítrofes. Entendemos que este é un elemento de dinamización socioeconómica e de vertebración territorial de primeira magnitude e, desde logo, será unha das nosas prioridades na acción de goberno nos vindeiros 4 anos.